Aproveitando a celebración dun encontro provincial do PP en Agolada, o presidente da Deputación de Pontevedra, Rafael Louzán, fixo un percorrido polos pendellos que están a ser rehabilitados. Xa digo, eu me levo unha gratísima impresión, tanto da recuperación dos pendellos en sí, tamén dos mostradores que hai xa tamén algún rematado, igual que da capela e dese edificio que en principio vai ser un edificio de usos múltiples que está dentro tamén do contexto de actuación dos pendellos da Agolada, non? O presidente provincial anunciou a compra de 4 pendellos máis, polo que a Deputación se fará con 41 dos 73 que existen en Agolada. Continúa así a labor de recuperación na que tamén participa economicamente a Consellería de Cultura. Os pendellos son para Louzán un referente en Galicia. Porque creo que en Galicia non vamos a encontrarnos moitos espacios como este, donde eu sei que o alcalde ademais ten especial interés en que agora, unha vez que estea rehabilitado, pois dinamizalos e darlle a vida e trasladarnos os antepasados para que de alguma maneira podamos facer algunha expresión do que realmente eran antes, non? Os novos traballos de rehabilitación, segundo Louzán, comezarán en pouco tempo.